Tras o arranque en xullo do Campus do Emprendemento e do Saber de Noia, durante o mes de agosto celebraránse 3 novos cursos. No primeiro, previsto para o sábado 3 de agosto, analizarase a literatura e os medios de comunicación na Galicia de hoxe. Esta charla terá como poñente principal a Armando Requeixo, que é profesor da USC de Santiago, e tamén terá como participantes na ponencia a Noelia Gómez, que nos falará sobre xornalismo digital, a Lois Alcalde, que nos falará sobre literatura nas revistas e xornais, e, por último, a Malores Villanueva, que nos falará sobre a recepción literaria nos medios de comunicación. O martes 13 tocará a quenda a saúde mental e o deporte. Desenvolveránse varias ponencias e unha mesa redonda, na que, ademais do director do curso, Joaquín Dosil, participarán outros poñentes e o secretario xeral pro deporte, José Ramón Lete. Vai constar de 2 bloques. O primeiro deles van a ser 3 conferencias e o segundo, unha mesa redonda cos 3 ponentes, no que se vai tamén a invitar a José Ramón Lete a que participe desta mesa redonda. Os conferenciantes serán Joaquín Dosil, que vai ser tamén o director do curso de verán de saúde mental no deporte. Falará da saúde mental dos deportistas, sobre todo das competicións que temos agora este verán da Eurocopa e dos Xogos Olímpicos. Pechará a programación do mes de agosto un curso sobre os retos e avances en materia de ciberseguridade, da man de Luís Alamancos o día 20. Hoxe en día todos levamos un teléfono intelixente nas nosas mans que ten acceso á rede, levamos tarxetas bancarias, temos acceso aos nosos bancos e non somos conscientes da enorme vulnerabilidade que temos para os delincuentes. Entón, este curso quero recalcar que vai dirixido ao público en xeral, non só ao público especializado, porque todos podemos ser víctimas dunha ciberestafa. Desta maneira vamos a dar certas herramientas para que a ciudadanía poda protexerse contra o cibercrimen. Os interesados en participar en calquera destas xornadas poden inscribirse a través do enderezo educacionnoia@gmail.com.